Vai de baile que seguimos cos vellos oficios extinguidos. E aquí estamos no vai de baile, querida Leni, nun momento, nunha noite emocionantísima, porque xa vai quedar completada a primeira rolda. Así que veña, presentación sin medianas. Pero primeiro imos ver como está a clasificatoria para que a xente os saiba nas súas casas. Con 7,5 temos os Armantes de Paiosaco, 8,5 Golfiños de Ribeira, 9 puntos Caralludos de Sárdoma, 6,5 Chapeludos de Chapela, 7 puntos Festexeiros de Culleredo e 8,5 Fanecas Malignas de Redondela. E atención que se vai Ourense e Coruña, damos jeito, non é? Ourense e Arteixo. Presentamos logo, por tanto, a nosa charanga. Forte aplauso para eles. Enerxía positiva. Moi boas noites. E os nosos suites, boas noites, Olga Kert. Forte aplauso para os nosos suites. Boas noites, Carlos José. Enrique Penabad, boas noites. E Sonia María, boas noites. Hola, boas noites. Bailadores desta noite. O meu lado, chegan dende Arteixo, como xa dixen antes, Abel e máis Susana. Forte aplauso para os bailadores da Artelleira. Hola, Arteixo. E da outra banda, chegan dende Ourense, Rubén e máis María José, os Moinantes de Ourense. Forte aplauso tamén para eles. Saúdos para Ourense. Por favor, os de Arteixo váyanse colocando, son tan amables. Se colocan os bailadores da Artelleira. Eu teño que anunciar que mañán sábado temos un par de seráns. Un en Tomiño e outro no Carballal, en Cabral. Moi ben, aí queda presentado e aquí empeza a gran festa do Vai de Baile. Unha muñeira. 45 segundos. Aí vai Arteixo. Cambio de parella. Os Moinantes de Ourense. E agora cambiamos de ritmo e tanto de Unha parella. xota cos bailadores de Ritmo de xota. Arteixo. Arteixo.
E ahora vai o agarrado para as dúas parellas. Última prova da noite. Ole, xa sabemos lá. Todos. Cando Carolina baila, toda canto baila o rabo. Bailaste Carolina, bailei, sí señor. Dime con que bailaste, bailei con meu amor. Bailei con meu amor, bailei con meu amor. Bailaste Carolina, bailei, sí señor. Muy ben, bailadores. Sí señor, que bailaron, que ben que bailaron. Xentes do xurado, por favor, retírense a deliberar. Mucha nucha, moi boa noite. As que faltaban por festa. E aplaudan, e aplaudan, e aplaudan. E descantar esta noite. Claro, vamos pero a un pouco cantar. máis tarde, vale? Vale, Bueno, pero... quietas un minuto, quietas un momento. Que pasa? Un momento, que teño traballo. Está de quitiñas que non vos toca aquí. Pero marchas. Non marcho. Está de quitiñas aí. Por favor, Vale. xente da música, póñame notas musicais para presentar o próximo invitado da noite. Por favor. Un aplauso para Xindo Feijó, muiñeiro de Allarí. Moi boas noites. Xindo, non se mova calabou eu por usted. Véñase para ali se é tan amable. Xindo Feijó, muiñeiro. Un muiñeiro. Vamos